Grazas, señor presidente. Ben, pois, neste terceiro ano triunfal do señor Núñez Feijóo, nos lamentamos ter que constatar un fracaso sen paliativos. Un fracaso sen paliativos do señor Núñez Feijóo no que él mesmo designara como un dos objetivos principais da legislatura. Conseguir, dicía, unha caixa solvente e galega, por esta orde, solvente e galega. Eu creo que xa a estas alturas, día 24 de abril do ano 12, podemos constatar que non hai caixa. Convertiron a vostedes nun banco. Que o da solvencia podemos poñelo entre as aspas, entre as paréntesis que queiran, porque os dados do día 31 de marzo, dados por este novo banco, polo seu, iso que foi xa, intentaron sacalos a unha hora en que estaban pechadas as redaccións dos xornais, pero perdas de case 200 millóns de euros, unha reducción de depósitos de 2.000 millóns de euros, e parece que a cousa segue a xulgar, polo que hoxe mesmo denuncia un sindicato da entidade, é unha reducción, dos créditos da entidade nunha porcentaxe superior ao 7%. Por tanto, parece que o da solvencia, xa digo, podemos poñelo entre aspas, é que, desde logo, hai unha crise de confianza no que se refire a este resultado da Operación Castellanos, da Operación Núñez Feijóo. E, desde logo, non é galega. Non é galega porque o 90% do capital da entidade está en mans do FRO, un instrumento público, baixo control do Banco de España e do Goberno Español, está nacionalizada, mesmo que sexa provisoriamente, en mans do FRO, e as alternativas que barallan, Goberno Español, Goberno Galego, Dirección da Caixa, Gobernador do Banco de España, hai algo no que coinciden. Trátase de vender esta participación pública do FRO no capital de Nova Galicia Banco, vendela a investidores estranxeiros. En todo ou en parte, cando falo de estranxeiros, falo de norteamericanos ou falo do BBVA, de la Caixa Bank ou do Banco de Santander. Estas son as opcións que se barallan. Bueno, en todo caso, non galegos, salvo que entendan que o BBVA é unha entidade galega porque o señor Francisco González é de Chantada, pero parece que ese non será o criterio, verdade? Ben, nos temos que salientar tamén que o señor Núñez Feijóo, no que se refire o da Caixa Banco, foi rebaixando as exixencias. Remontándonos a xuño do ano 2011, cando se inicia a Operación Castellanos, nunha recepción en Montepío, dixo Núñez Feijóo, Castellanos contribúe a xerar confianza e terá un efecto arrastre, dixo así, para capitalizar Nova Galicia Banco. Os resultados do efecto arrastre entre os capitais galegos que se refería Núñez Feijóo neste momento son 70 millóns de euros. Este é o compromiso das grandes fortunas galegas con Nova Galicia Banco. Eu pregúntome, vendo este compromiso das grandes fortunas galegas, por que se resisten vostedes a establecer un imposto sobre as grandes fortunas? Igual por esta vía as comprometíamos realmente co país. Setembro do ano 2011, os 800 millóns de euros que sei que atraía o señor Castellanos baixo o brazo non chegan. E cando, como consecuencia do Decreto Lei de Febreiro do ano 2011, hai que capitalizar a entidade, o FRO entra con 2.465 millóns de euros, copa daquelo 93% do capital, e a valoración criticável, etc., que realiza o Banco de España da Caixa, é de apenas 183 millóns de euros. Aquí vemos as dúas mans, PP, PSOE, Banco de España, Xunta de Galiza, sempre en perfecta coordenación. Febreiro do ano 2012, o decreto de lei de Guindos, o decreto de lei Guindos, o de saneamento, Núñez Feijóo sempre dicía que a causa de que o seu proxecto non fose adiante, de que non tivésemos nin caixa, nin solvencia, nin galeguidade, eran os vaivéns normativos. O que pasa que agora este vaivén normativo ven da man do goberno do Partido Popular, da señora Fernández Currás, do señor Montoro, do señor Guindos, neste caso. Este, xa digo que responde un pacto de fondo entre o Partido Popular e o Partido Socialista. O Partido Socialista votou a favor da convalidación deste decreto lei, o mesmo que o Partido Popular, gobernando Zapatero, apoyara os decretos lei do FROB, e xa a puntilla para Nova Galicia Banco.
aboca a entidade a ser subastada por un euro. E digo isto porque se hai unha semana asistimos a un despregamento de foguetería mediática, dicía, se o Banco de España aproba o plan presentado por Castellanos. Claro, agora xa estamos na realidade. O Banco de España, como ese plan tiña dúas vías, concurso ou subasta, non avala o do concurso, señor Almunia, que estivo onte en Madrid, e, bueno, de Nova Galicia Banco xa se verá, evita tamén pronunciarse, e o Banco de España parece que aposta claramente pola subasta. Subasta por un euro, non sabemos a que banco español, e o señor Castellano, o señor Alfonso Rueda onte xa di que, bueno, non é problema da Xunta, a Xunta non ten participación na entidade, non vai con eles, e o señor Castellano di que vai ir falar coa Unión Europea. Estivo aquí Almunia, parece que non aproveitou a ocasión. Fagamos balanzo, señorías. Destrución de emprego no sector como consecuencia desta gloriosa xestión do goberno español, PSOE, agora PP, e do señor Núñez Feijóo, máis de 1.500 postos de traballo destruídos no sector financeiro en Galiza, e son os primeiros, han de vir máis. Segundo, perda de poder de decisión de Galiza en materia financeira, a desaparición das caixas, a centralización pola que uns e outros apostan, fai que desapareza por falta de obxecto a competencia de Galiza en materia financeira. Terceiro, venda a prezo de saldo dun patrimonio colectivo construído polos galegos e polas galegas durante case 200 anos. Todo ese patrimonio social, todo o que foron as caixas de aforro en Galiza, vai ser vendido ao prezo de un euro o mellor postor. Este é o resultado da operación Castellano, de que podemos chamar a operación Núñez Feijóo. Por tanto, fracaso políticos en paliativos, salvo que vostedes recoñezan que acertaron, que teñen un éxito rotundo porque o seu obxectivo era precisamente este: entregar a prezo de saldo o sistema financeiro galego aos grandes bancos privados españois. Chegados a este punto, señorías, temos que lembrar ou temos que chegar a algunhas conclusións. Nos apostamos na nosa proposición non de lei porque o Fondo de Reestructuración Ordenada Bancaria transfira a participación que ten no capital de Nova Galicia Banco a Xunta de Galiza. E temos varios argumentos para defendelo. En primeiro lugar, un argumento legal. Artigo 55 do Estatuto de Autonomía de Galiza. O artigo 55 do Estatuto de Autonomía de Galiza, na súa línea primeira, establece unha regra xeral: a transferencia á Xunta das institucións financeiras e empresas públicas do Estado. Parece, por tanto, que a participación do FROB no capital de Nova Galicia Banco debe ser transferido á Xunta de Galiza. De feito, hoxe, no pleno de hoxe, o Partido Popular presentou unha emenda, unha moción presentada polo compañeiro Fernando Blanco Parga, na que dicía reclamar do Goberno do Estado que a Xunta participe nos órganos de dirección de Navantia. Tamén era en aplicación deste artigo 55, porque este artigo 55 di: cando pola súa natureza, por exemplo, por ter un carácter extraterritorial, ir alén do territorio galego, a transferencia non sexa posible, a Xunta designará representantes nestas institucións ou organismos. Por tanto, queremos que se aplique ese artigo. Queremos que a Xunta de Galiza, aparte de presentar recursos no Constitucional, na xurisdición contencioso administrativa, aplique o Estatuto Galego, agora que hai un goberno amigo, con moita máis razón. Segundo, o custo da operación. Eu creo que aquí debemos lembrar algunhas cousas. Decía onte o señor Almunia que 4% do PIB da Unión Europea gastado en tapar con recursos públicos os buratos da banca privada, 10% do PIB da Unión Europea investido en avais públicos, tamén a emisións e os riscos da banca privada, no Estado español, entre uns e outros, levan 110.000 millóns de euros, que logo se di 110.000 millóns de euros tamén metidos nese burato da banca privada. Pero iso sí, seguen os mesmos directivos á frente e seguen alimentando o monstruo que nos levou a esta crise. Pois nos entendemos que a opción que presentamos é bastante máis barata. É bastante máis barata, fíxense. Nas operacións realizadas polo FROB hasta o momento, Caixa de Aforros do Mediterráneo foi subastada por un euro, comprada polo Banco de Sabadell, pero
se lle otorgou o Banco de Sabadell unha axuda de 5.245 millóns de euros e se lle deu un esquema de protección de activos por 16.000 millóns de euros. Non será máis barato transferir esa participación accionarial que ten o FROG a Xunta de Galiza? No caso de UNIM, o mesmo, venda por un euro, inxección de capital de 568 millóns de euros, máis 953 millóns de euros do Fondo de Garantía de Depósitos, esquema de protección de activos polo 80% das perdas nos próximos 10 anos, valorada máis ou menos en 1.300 millóns de euros. O custo desta operación serían 2.430 millóns de euros, aplicando ademais o Estatuto de Autonomía de Galiza. E cunha vantaxe, se como di a entidade neste primeiro trimestre de 2012, Nova Galicia Banco entrou outra vez en beneficios, home, será hora que aparte de socializar as perdas, comecemos tamén a socializar e a facer públicos os beneficios. Logo falarei no segundo turno, señorías, de como algunhas organizacións defenden unha cousa aquí e outra noutros lugares e de como esta situación traída polo PP e polo PSOE está afectando as pequenas e medianas moitas industrias, gracias, as familias e a economía galega. Máis nada polo de agora e moitas gracias. O parlamentario popular, ten a palabra o señor Puigfraga. Gracias, presidenta. Este diputado fai votos para que se deixe de enredar sobre o tema das caixas. Vamos a comenzar. Primeiro, o que pide o Bloque na súa proposición non de lei é que o FROG lle regale a Galicia a súa participación en Nova Galicia Banco. Un, dous, formular un plano de conversión nunha entidade de crédito pública, é dicir, nacionalizar Nova Galicia Banco. A isto se opón o PSOE, que si está en cambio, como acaba de decir a súa portavoz, de acordo con que a Xunta sexa que solucione de inmediato a fraude das participacións preferentes, reintegrando, non din sin con cartos públicos ou con carto dos impostos ou con que, reintegrando aos afectados a totalidade do investido, e, cuarto punto, a lograr o pleno reintegro das indemnizacións percibidas polos exdirectivos de Nova Caixa Galicia. Isto tamén ten no que facer a Xunta. Ben, evidentemente, a simple lectura desta proposición non de lei pois nos leva a decir que o Bloque está nun nivel alto de demagoxia e populismo e o PSOE está xusto na metade, porque apoia a metade dos puntos da proposición non de lei que trae o Bloque Nacionalista. Primeiro, transferencia de participación do FROG. Ben, hai pouco o Bloque que decía que a Xunta tiña que comprar a participación no FROG e decía que había que pagalo en 10 anos a como dos prazos e nos lle decíamos que fixeron unha emenda aos orzamentos. Como non hai cartos, ora din directamente que o regale. Realmente é curioso. Cita o artigo 55 do Estatuto de Autonomía, que di precisamente que se pode estar nunha empresa pública, e o FROG non é exactamente unha empresa pública, cando non é susceptible de transferencia, de acordo sempre coa lei estatal, é para estar no Consello de Administración. Vostedes o que piden é que se traspase algo que nin está na lei, nin é posible. Difícil encontrar unha proposta máis demagóxica e de imposible execución. Por non deixar, ademais, a contradición de que vostede quere que lle regalen a Xunta de Galicia, pois todo o que ten ali o FROG, co cal se incrementaría ese 4% do PIB que foi en axudas públicas á banca. Dous, creación dunha entidade pública de crédito, sorprendentemente incluso apoiada agora polo Partido Socialista con relación ao IGAPE, aínda que non o fixeron cando gobernaban, como tantas outras cousas. Ben, sobre esta cuestión, realmente, e cando un escoito ao Bloque falar do que fixo a señora Cristina Kirchner, ela polo menos deixou que os estranxeiros investiran antes de nacionalizar. Aquí, antes de que veñan os cartos estranxeiros, xa nacionalizamos de entrada. Co cal, pois, estamos cunha solución realmente populista, realmente chamativa, e, afortunadamente, os cidadáns non nos toman demasiado en serio, porque ven aquí vostede a decir que si están perdas. Mire, o ano pasado, excepcionalmente, Nova Galicia Banco adicou máis de 2.000 millóns de euros a provisións, a saneamentos extraordinarios. Polo tanto, tivo unha pequena perda. Noutro día, na comisión famosa, xa o propio director xeral informou de que no primeiro trimestre de 2012 está en beneficios e que a caída ten que ver moito coa situación das empresas galegas que perden, por suposto, liquidez e das propias administracións públicas, o que explica tamén en boa medida a diminución dos saldos que ten esta entidade. En calquer outro país que un deputado do seu parlamento diga que isto está tan mal, que a xente está sacando os cartos,
bueno, probablemente tería un xuicio mercantil bastante complicado por diante, ningún futuro político, pero aquí é gratis decir absolutamente irresponsabilidades. Tres, solución inmediata da fraude das preferentes. Vamos ao que ahora apoya a señora Caride. Mire, señora Caride, neste pleno, en este Parlamento, temos aprobado xa 4 resolucións por unanimidade. Nelas, o que decíamos é que a Xunta tiña que instar aos competentes, ao Banco de España e a Comisión Nacional do Mercado de Valores para que resolvera o problema das preferentes e instar a entidade financiera. Fixémolo no pleno do día 14 de febreiro, día dos namorados, o día 15 de marzo, no debate do pleno do Estado de Autonomía, fixémolo na Comisión Terceira o 10 de febreiro do ano 2012 e o 12 de abril do ano 2012 na Comisión de Industria. Vostede agora ven aquí a apoyar ao bloque na cuestión esta que xa decía, que a ver con que se paga esta solución inmediata das preferentes, instando a Xunta a que sexa directamente a que sexa que solucione a fraude das participacións preferentes. Ben, realmente, señora Caride, eu lamento que aquilo que vostede decía, que lle estamos dando a unhas personas que foron en moitos casos enganadas para suscribir participacións preferentes, lles déramos unha resposta única desde aquí. Pero o curioso é que todo isto que aprobamos está cumplindo. As oficinas de consumo están informando aos afectados. Primeiro. Segundo, a Xunta promoveu e, ademais, o banco presentou algunhas propostas de solución e alguna extremadamente aceptable por parte moi boa para os titulares das participacións preferentes. E todos sabemos que isto foi frenado, torpedeado, podería eu decir, na Comisión de Competencia da Unión Europea. A mesma solución que se lle deu a outras institucións en España, por exemplo, o Banco Mare Nostrum, Banesto ou Caja Sur, foi directamente detida polo Comisario Europeo de Competencia. Ben, el ten que intervir porque a Nova Galicia Banco ten axudas do FROB2, pero certo é que aí foi onde se parou. Por lo tanto, os problemas están onde están e os pode solucionar quen os pode solucionar. Os actuais xestores do banco nin crearon o problema, nin o creou a Xunta, nin, por suposto, creou no ninguén que teña responsabilidades en Galicia de goberno. Os xestores anteriores que vostedes defendían é outra cousa, pero iso xa se virá. Por certo, que tamén isto está na Fiscalía desde aí bastante tempo, que era outro dos aspectos que aprobamos por unanimidade. En definitiva, vostedes saberán por que rompen este acordo unánime da Cámara. E o cuarto punto é lograr o reintegro das indemnizacións percibidas polos directivos. Ben, aquí xa se dixo, se reiterou, que a supervisión do Banco de España non fixo o seu traballo, que a Lei 1385 indica que é o Banco de España quen ten que revisar as políticas e prácticas de remuneración, o Real Decreto do 2008, número 216, indica que nos casos de entidades financieras que reciban apoio financiero, o Banco de España poderá establecer límites á remuneración total. Non se fixo absolutamente nada, ata que chegou o Partido Popular en o Real Decreto 2/2012, estableceu uns límites que por primeira vez isto se puido ter feito antes. E, por certo, señora Caride, eu quero recordarlle que este mesmo domingo o señor Rubalcaba recoñecía que estuvo acertado o Goberno en fijar un límite a los sueldos de los banqueros que tienen ayudas públicas. ¿Por qué non o fixeron? ¿Tomamos alguna medida en la Ley de Economía Sostenible? En todo caso, no le oculto que es una decisión que me gustaría haber tomado yo. Pues haberla tomado, pero la tomó o Goberno do Partido Popular. Finalmente, o representante da Xunta na Comisión de Control exixiu esa devolución e non foi apoiado por los responsables de Nova Caixa Galicia, non de Nova Galicia Banco. E ben, eu insisto, nos fixemos aquí unha lei, fixemos unha lei para reformar e democratizar os seus órganos de goberno e todos recordamos que foi o que se dixo, que foi o que se dixo en Vigo, que é o que se continúa a decir en Vigo con relación a isto, pero aquí todo isto se esquece, o que se ven aquí a votarlle ao Grupo Popular e ao seu presidente, algo do que non ten ninguna responsabilidade. Porque a actuación da Xunta en todo isto, en todo este proceso xeral da reforma do sistema financiero galego, o primeiro é que, cando chegamos ao goberno, ninguén nos dixo nada. E xa que lles gusta tanto investigar, voulles dar unha pista para que investiguen. Pregúntenlle ao antigo conselleiro, ao seu compañeiro de gabinete, pregúntenlle que era a Operación Calma, o Proxecto Calma. O Proxecto Calma era unha idea que circulaba por aí, que estaba en círculos financieros, que decía que había que xuntar a tres entidades.
Caixa de Mediterráneo, Caixa Galicia e Caja Madrid. Curiosamente, este proxecto que estaba por aí era do que este partido nos acusaba a nós que queríamos facer unha caixa do PP. Non se lembran de como empezou este debate? Ben, todos sabemos como acabou aquelo. Tanto sabemos que o fixo público, o señor Fernández Ordóñez, outro día, dixo claramente, que o problema das reformas non foron as sete leis, sete, señor Aymerich, que aprobaron, sino que, cito literalmente, y aunque la constancia y la habilidad de la supervisión consiguió convencer a la mayoría de las comunidades de la inevitabilidad de hacer fusiones con cajas de otros territorios, es conocido algún caso en que se frustraron alternativas interregionales más sólidas y se tuvieron que aceptar unas fusiones que, si bien eran viables en el escenario previsto entonces para la economía española y evitaban intervenciones más costosas para el contribuyente, eran claramente peores que las fusiones sugeridas por el supervisor. Ben, eu estou satisfeito de que a Xunta de Galicia apoyase unha fusión que, por certo, vostedes se alegraron cando se produxo, non antes, cando non se ia a producir, tiñan información adiantada de que había outro plan. Este goberno foi o que conseguiu que en Vigo siga habendo unha entidade financiera con domicilio en Galicia e que nos esperamos que salga adiante. Por suposto, quen convertiu a Caixa en banco non fomos nós, señora Aymerich, xa yo teño dito moitas veces, foi o Partido Socialista e, evidentemente, nos desexamos polo ben de Galicia de que este proxecto salga o millor posible. Pode sair ben e pode non sair ben, pero, desde logo, nós sempre estivemos onde estivemos, a prol dun proxecto para Galicia. E ningún dos grupos da oposición pode, desgraciadamente, decir o mesmo ao longo de todo este proceso. Gracias. Moitas gracias. Polo grupo, autor da proposición non de lei, ten a palabra o señor Emerich Cano. Sí. Gracias, señora presidenta. Señor Puy, a verdade é que está vostede algo tenso, algo nervoso, non? Sí, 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 eu entendo. Eu entendo que non están os tempos para moitas alegrías, pero mire, o do populismo élle como colesterol, verdade? Depende como se utilice. E o populismo que utiliza o Partido Popular é do malo, do xenófobo. Sí, sí. E o populismo de Le Pen. Voulle poñer dous exemplos de hoxe. Sí, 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 dous exemplos de hoxe. O señor Alonso, portavoz do Partido Popular. España non pode ser un coladero de inmigrantes. Pero se os galegos emigran, señoría. Se os galegos emigran. Sí, conselleiro de Castilla-La Mancha, sabe? Partido Popular. Hai quen viene en patera porque en España tiene asistencia sanitaria. Carai, isto non é populismo. Isto non é populismo. Isto é xenofobia da pior. Racismo da pior. Isto é populismo. Fascismo. Pero mire, é máis. Sabe por que vostede... tranquilos. Silencio, por favor. Estou simplemente describindo o que din vostedes. Céntrese na cuestión, señora Aymerich. Describindo o que din vostedes. Xenofobia da peor, de extrema dereita. Pero mire, sabe por que din isto? Señor, eu espero poder falar. Señora Aymerich, está vostede falando, céntrese na cuestión. Sabe por que din isto? Por favor, silencio, por favor. Silencio, por favor. Isto vai se parecendo ao Reichstag. Xa non falo do Bundestag, o Reichstag. Pero de pouco nos deteramos. Señora Aymerich, isto é o Parlamento de Galicia. Quero recordar yo. Continúe vostede. Bueno, podo. Estas declaracións son fascistas. E volvo a repetirlo. Señor Aymerich. No. Señor Puy, faga o favor. Está ahora falando, señor Aymerich. Ven, por favor. Digo que señor Puy, voy a tener que chamarlo a orden. Estas declaracións de dirigentes do Partido Popular sí que o son. Claro que sí. Perdón, señor Aymerich. Señor Puy, chamo a orde. Non tenga palabra. Ven. Bueno. Señor Aymerich, pregolle que asuste as súas declaracións. Usámoslo en populismo de extrema dereita. Xenofobia. Vale. Retiro de fascismo, falemos de xenofobia e populismo de extrema dereita. Vale, pois mire, sabe por que fan isto? Sabe por que fan isto? Porque hoxe o Boletín Oficial do Estado publica que a partir de agora non vai haber cobertura sanitaria universal, non. A partir de hoxe só para os asegurados.
En persoas de 26 anos, cando a tasa de paro xuvenil en Galiza supera o 50%, persoas maiores de 26 anos xa non poden estar na cartilla do pai. Señor, silencio, por favor. Isto tamén é populismo xenófobo de extrema dereita. Pero imos falar, señorías. Imos ir á cuestión, señora presidenta. Sí, vaya a cuestión, por favor, señora Emerich. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Non se pode falar. Un momento, señora Emerich, fago favor. Fago favor, que déxeme... Silencio. Silencio, por favor. Pero señora Emerich, aínda non lle volvín a dar a palabra. Teño parado. Por favor, prego silencio. Señora Emerich, ten a palabra para centrarse na cuestión. Voume centrar na cuestión. O señor Pui, di que o que quere o Bloque Nacionalista Galego é que o Frob lle regale a Galiza a participación que ten en Nova Galicia Banco. No, por que non lle damos a volta, señor Pui? O que quere vostede e o señor Feijó é que lle regale, ou ben, o señor Flowers e outros investidores norteamericanos que sei que van meter aquí o diñeiro, porque lle van regalar por un euro. Que lle van regalar por un euro. E aínda por riba, esquema de protección de activos por se teñen perdas. Así entro eu tamén. Claro, a Galiza non. Os fondos de investigación... Non teño voz. Sí, pero sí. Señor Emerich, es que vostede o que se move por un micrófono. Bueno, pois, pues, ben, xa... Por favor, Xa, non sei, isto vai se parecendo, sí. Cada vez máis. Ben, pois a fondos de investimento estranxeiro regálaselle por un euro. Ah, pero a Galiza non. Pódeselle regalar por un euro o señor Botín, o señor González, o señor de la Caixa Bank, pero a Galiza non. Pero non éramos todos Estados, señorías. A Comunidade Autónoma de Galiza non é Estado tamén. Non pode haber un traspaso como houbo de outras cousas. E onde está o problema? Onde está o problema? A aplicación do artigo 55 do Estatuto. Señores do PSOE, eu... Veso a súa emenda, di, defender e promover ante o Goberno de España e o Banco de España o mantemento de Nova Galicia Banco como unha entidade financeira solvente que permita acceder ao crédito, tal. A problema é como? Como se mantén? Manténse cunha participación mayoritaria do FROB, manténse entregando a entidade a unha banca privada española, manténse con fondos de investimento estranxeiros, así non se mantén. Así non se mantén. Mire, acordo de Goberno en Andalucía, página 20. Un dos compromisos é creación de unha entidade financeira pública, social e ética que contribúa a mellorar o financiamento das pymes. Querenme explicar por que en Andalucía sí e por que en Galiza non. Nos queremos que Nova Galicia Banco se convirta, porque é patrimonio social colectivo de todos os galegos e das galegas, nunha entidade pública de crédito servizo deste país. Remate, e se non están Emerich. De acordo, voten en contra e regalen ya os seus amigos Remate. A banca privada española ou os seus amigos dos fondos de investimento americanos. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de don Carlos Ignacio e Merich Cano, sobre as actuacións que debe levar o Goberno Galego en relación coa situación de Nova Galicia Banco. A esta proposición de lei foi presentada unha emenda por o Grupo Parlamentario Socialista. Para formular a proposición de lei, ten a palabra o señor Merich.